Pois, por un pouco por alusións, Francisco da Silva, representante da CIGA, como ves? Pois, quería... teño unha presentación. Ai, perdón. Este primeiro. Aquí. Aí. Desde el principio aquí, ¿no? Así, ya está. Ahora vamos a ver si... Correcto. Bueno, moi boa tarde. O primeiro, sumarme tamén aos agradecementos dos compañeros e compañeras da mesa, ao Consello da Cultura Galega, en nome da CIGA, non? E en nome tamén do colectivo Vidán, non? E o segundo, bueno, pois pedirlle xa disculpas a Eru, porque despois da exposición que ela fai, creo que todo o que poidamos decir os demais pois vai quedar a un nivel un pouco baixo, non? Eu intentarei, cando menos, que pola nosa parte poidamos dar resposta a algunhas das preguntas ou dar algunha visión que poida complementar con a posibilidade pois, do discurso que acaba de facer ela, non? Un placer estar aquí compartindo mesa con ela, non? Bueno, se nos permitides, en principio, pois poderíamos empezar tamén dicindo aquelo de que os do colectivo Vidán, que hoxe estivemos no CES, no Consello Económico Social, e ora pola tarde estamos aquí, vimos dende As Pontes, non nos vamos a decir quen é As Pontes desde o punto de vista enerxético, non vamos a pararnos nelo, pero sí o que podemos decir é que se quixéramos achegarnos a estas charlas dende As Pontes utilizando o transporte público, pois probablemente teríamos que vir onte, facer noite en Compostela, hoxe volver a facer noite e mañán pola mañán regresar para As Pontes, non? Logo, o tema do transporte público, que no ámbito da transición enerxética e no transporte ten algo que decir, no noso país, pois creo que é o que é, non? Poderíamos dar tamén a experiencia recente dunha viaxe que fixemos a Nafarroa e a Euskadi, donde, dende que salimos das Pontes, atravesando Mondoñedo, ata que chegamos prácticamente a Pamplona, non fomos quen de ver ningún eólico, ningún, e cando chegamos a Pamplona e vimos eólicos, tamén vimos fábricas que estaban a fabricar componentes eólicos, non? Cando salimos das Pontes vimos eólicos, fábricas da cadea de valor non vimos moitas, non? Pero gustanos máis ir hacia os datos, interpretar os datos e darvos a nosa posición. Se nos permitides, primeiro, romper pois esa visión que hoxe pola mañá tamén se falaba de Galiza como algo singular no tema das protestas, na transición enerxética, nomeadamente na parte eólica, non? Nos, discutimos e somos capaces, creemos, pois de salvar ese escollo, non? Non é exclusivo do país, para nada, non? Podemos ver aquí distintos exemplos sacados da prensa, non inventados, onde podedes ver, pois desde Asturias hasta Aragón, hasta Madrid, non? Que veremos despois cal é a súa xeneración de enerxía, cal é o seu balance enerxético, nomeadamente o eléctrico, pois hasta en Madrid se posicionan tamén en contra de situacións como unha planta de biogás, non? Por certo, apoiado por sectores dese consorcio pois patronal, partidista, sindicalista, estatal, que aquí en Galicia, pois levanta a voz, non? Levanta a voz e escribe tamén nos medios de comunicación, non? Pois aí están, non? Ou podemos ver tamén que isto non é exclusivo dunha parte de nacionalismo frente ao resto, non? Aquí todo o mundo toma posición. Tedes aí un exemplo de concellos que non están gobernados polo nacionalismo e que, sen embargo, pois nas súas fachadas teñen faixas que poñen eólica así, pero non así, non? E son, mayoritariamente, como podedes ver por aí, pois partidos que teñen que ver co PSOE ou incluso tamén co Partido Popular.
a nivel galego, non? E se nos vamos a outras zonas do Estado, pois poderíades ver tamén que se fai en ese ámbito, non? Bueno, pois podemos coller o que ocorre en Euskadi, por exemplo, donde se posicionan contrariamente, non, a parques eólicos e se fai por unanimidade de partidos políticos de todo o espectro, non? Ou poderíamos ver tamén o que pasa en Aragón, que últimamente está de moda no tema eólico tamén, non? Donde hasta o propio Partido Popular pois ofrece reticencias á implantación de eólicos tamén, pero que fan máis cousas. Fano desde o punto de vista legislativo, o que hoxe pola mañá se falaba da visión normativa, e podedes ver, por exemplo, como en Cataluña ou, por exemplo, en Aragón, se posicionan tamén por lei con unha participación mínima requerida do 20% da poboación. É dicir, a xente ten que participar nun 20% nun proxecto eólico, como mínimo, para entender que ese proxecto eólico pode ir adiante. E iso está por lei. Tedes a Lei de Transición Enerxética e Cambio Climático en Euskadi ou, se queredes, podedes ter tamén pois a lei que se aproba a nivel de Cataluña tamén, con ese 20%, non? Pero que máis? Hai outras zonas do Estado, como Aragón, por exemplo, que o que fan é blindar todo o que ten que ver con zona vitivinícola e agricultura. Aí é imposible montar ningún proxecto eólico, non? Ou, como fai, por exemplo, a Rioxa, cando o que di é que se paralizan proxectos tamén que teñan que ver ca eólica, con actividades en xeral de xeneración eléctrica, que esteñan tamén pois, en zonas que afecten ao paisaxe. E isto é a nivel estatal, non é galego, evidentemente, non? Sabemos o que ocorre a nivel galego. Vemos tamén o que hai a nivel estatal na posición en canto a xeneración de enerxía eléctrica en zonas do Estado que son excedentarias, non? Pois, por exemplo, temos o caso de Aragón, que reclama unha tarifa eléctrica propia. Aquí lavábanse as mans á cabeza cando se falaba da tarifa eléctrica galega, non? Pois en Aragón teñen a súa tarifa eléctrica aragonesa tamén, non? Ou o que ocorre, por exemplo, a nivel de Extremadura, donde di non queremos tarifa propia, pero queremos compensacións, vía fiscal, transferencias de Estado, ou o que seña, non? Ou o que di, por exemplo, algún empresario donde reconoce que terá que ver tarifa eléctrica extremeña, aragonesa, galega ou o que seña, non? Iso é o que ocorre tamén no resto do Estado a respecto destas situacións. No ámbito xurídico-administrativo e demais, bueno, aquí parece que alguén se lle esqueceu a memoria xa e non recorda para nada o ano e medio que houbo de paralización de proxectos eólicos. Ahora sorpréndense, alármanse de que por unha paralización xudicial isto se poda retrasar 2 anos. Cando a propia Xunta o fixo, a Xunta do PP, o fixo no ano 2021 durante 1 ano e medio. E daquela non pasou absolutamente nada, non? O que di tamén a propia Xunta nas tramitacións ambientais, cando fala de zonas que en Galicia xa están máis que superadas no ámbito eólico, xa que non cabe ningún aeroxenerador máis. E máis, para xustificar eso, di que xa o que está implantado está a causar efectos graves, pero non fai nada. Solo enuncia que causa efectos, pero non toma ningún tipo de medida, non? Hai un caso tamén para nós paradigmático, que é o que ocorreu con unha planta en Extremadura de Iberdrola, que nun trámite judicial, primeiro chegou un acordo voluntario con un veciño, despois foi a expropiación e ao final a xusticia deulle a razón e obligaba a Iberdrola a desmontar todo o parque eólico para compensar a ese veciño tamén. Logo, as tramitacións que hai fanse como se fan, non? E claro, estando nas Pontes tamén temos que ter un exemplo, non? Hai un parque eólico nas Pontes que inicialmente era de 12 aeroxeneradores de 4,5 megavatios, que na súa tramitación ambiental lle dieron o visto bo, ten declaración de impacto ambiental positiva, díronlle tamén o visto bo a súa autorización administrativa previa e está pendente dunha autorización de construcción. Pero que ese parque, en toda esa tramitación, empezou con eólicos de 4,5 megavatios e na actualidade está con eólicos de 7,2, que a nivel da Península Ibérica, se non recordamos mal, estamos falando como moito de 6 e pico. Co cal serían dos máis grandes, pero que se implantan en esta zona que vedes aquí, á esquerda, á vosa esquerda, que sería
bueno, zona verde, aí non habría ningún problema, parece moi bonito, para telo, con un lago ali ao final incluso, pero que debaixo hai eso, Debaixo son estériles e cinzas, do que queimou a central térmica. E iso sabe o promotor, que é a propia Endesa, e sabe tamén a Xunta, que foi a que autorizou pois, toda esa execución. E, sin embargo, aí fálase de que se pode implantar un proxecto eólico desas características. Si nos vamos á situación de xeración de electricidade, aí tedes un mapa onde aparecen aquelas zonas do Estado que xeneramos máis electricidade da que consumimos, aquelas que o fan tendo en conta non só as renovables, sino o total, e despois aquelas que son claramente demandantes de enerxía eléctrica. Bueno, e ao lado, pois podríamos falar do que é o PIB por zonas, podríamos falar do crecimento dese PIB, e, bueno, podedes comprobar que as zonas onde a xeración renovable cubre a demanda interna non son as que están con maior PIB nese mapa, ou non son aquelas donde a nivel europeo incluso ocurre exactamente o mismo. Non hai unha relación directa. Se collemos como desigualdade o índices de igualdade, o índice Gini e o índice S80, S20, vemos que a nivel galego eso foi baixando. Dá a impresión de que cada vez vamos diminuindo a desigualdade. Pero se collemos que ocorre cos salarios mínimos, ca media, cos salarios que hai, pois veremos que hai unha brecha grande que aumenta entre homes e mulleres e veremos que a nivel de Estado Galiza tamén é das que ten máis baixo salario. Nós temos implantados 3.800 e pico megavatios eólica desde fai tempo. Logo, aquí esa revolución industrial da que se fala debería de estar en marcha, pero non aparece por ningún lado. Podémoslo ver, por exemplo, en número de industrias. Onde están as industrias ubicadas? Pois vedes que Cataluña, aparece Madrid, aparece Andalucía, Galicia non é a que está na mellor posición. E aí collemos o ano 2019, previo Covid, e o ano 2022. Logo, non hai esa industrialización da que se fala. Tampouco hai en patentes en canto a enerxía eólica, onde vedes que en Galicia hai bastante menos que, por exemplo, en outras zonas do Estado, como Cataluña. Podíamos falar o mismo de algo que está moi de moda, que son os centros de datos. Onde están implantados os centros de datos? Pois están en Madrid e en Cataluña. E veremos despois cal é a situación eléctrica de cada unha delas. E máis, a tendencia vai a ser a subir. Por exemplo, de Cataluña é alarmante. Din que no 2024 en centros de datos podrían ter unha potencia dunhos 400 megavatios. Si vamos a mirar a potencia instalada que ten Cataluña, estou falando de Madrid, estaríamos falando que ten unha potencia instalada de 400 megavatios e que ten en renovables 200 megavatios. Sin embargo, quere montar centros de datos por 400. Parece que choca un pouco. Ou se nos vamos ao grande vector de futuro que é o hidróxeno, que estamos observando? Decisión de proxectos de interés comunitario, aquí hai unha illa esta parte de aquí. Aí non aparecemos para nada. Donde van? Todo o que ten que ver con electrolizadores, co que son os conductos do hidróxeno, non estamos en ningún sitio. Pero non estamos só aí, sino que se nos fixamos na tecnoloxía, o último que acaba de aprobar o Banco Europeo do Hidróxeno é asignar fondos a proxectos dos cales 3 son a nivel español e desos 3, 2 están en Aragón e un en Andalucía. Ningún a nivel galego. Non sabemos se presentaron, pero ningún a nivel galego. E se vamos a electrolizadores, a tecnoloxía, pois veredes que aquí, dos 130 proxectos que se presentaron, español, do Estado español, hai un de tecnoloxía. Un. O resto, pois vereñen de Alemania ou de China. Fundamentalmente, é onde está a tecnoloxía. E o mismo podríamos falar que a última que hai de mobilidade, que ten que ver co transporte, e onde o Estado español entra a nivel de aviación e entra a Airbus, que tampouco é unha industria radicada a nivel galego, ni moito menos. Alternativas que hai? Pois, nos poñemos un exemplo aquí, que é o que ocorreu cando se pechou unha central térmica en Aragón, e o nudo de acceso por onde liberaban a electricidade que quedou libre, o que fixeron foi sacala a concurso, presentaronse empresas e a que máis proxecto industrial puxo
foi a que sacou para diante. Aquí non vamos a ter concurso destes nudos en ningún sitio, nin nas Pontes, nin en Cerceda. Pero aquí hainos, non? Ou, como se falou xa pola mañá, e se acaba de mencionar fai un pouco, non vamos á época Fraga, quedámonos da época do bipartito, e aí tedes o famoso decreto eólico do BNG, e o que traía na resolución ese decreto, que xa había participación dun 14%, participación pública. E ora falamos de unha participación dun 10, dun 15, e incluso montamos unha empresa público-privada, lle chaman, donde que para a Xunta teña a mesma participación nos proxectos que tiña do bipartito, teríamos que estar falando que esa empresa participara nun 70% do proxecto, non? O cal, bueno, pues, simplifica bastante que é o que se pretende. Indo ao tema, que é o que máis nos interesa, balance enerxético, xa se falou aquí pola mañá, xa se acaba de comentar agora, somos dependentes enerxéticamente. O país é dependente enerxéticamente, pero, como moi ben decía o profesor tamén Adrián Dios, somos dependentes en enerxía primaria, en enerxía secundaria non tanto. E máis, en enerxía secundaria, nos o que facemos é exportar tamén. E exportamos máis, exportamos en derivados de petróleo e exportamos tamén en electricidade. E en derivados de petróleo máis, pero por que nos dous casos? Fundamentalmente porque está a caer a demanda. Fundamentalmente porque está a caer a demanda. Bueno, este é o noso mix. Aquí temos cales son as centrais de produción a nivel galego. Temos fundamentalmente renovable, estamos falando dun 80% da potencia que é renovable, básicamente hidráulica e eólica, e despois en combustibles fósiles, pois estaríamos falando da parte de coxeneración e, basicamente, de ciclos combinados. Necesitamos eso. Home, nun sistema que fose autónomo, evidentemente, vento e sol non temos todos os días. Por lo tanto, necesítase un sistema de apoio. Que sistema de apoio se escolle aquí? Gas. Bueno, pois é o que está montado, o gas. Claro, se nos vamos ao país, temos o 87% dos concellos do país con algunha instalación de xeración eléctrica. O que tedes por aí nesa color laranxa son concellos que teñen algunha instalación de xeración eléctrica. E por provincias aí o tedes tamén. Logo, nos ocupación de territorio temos, dende logo, non? Bueno, un dato que podríamos significar tamén é o que ocorre ca eólica. A nivel galego, teríamos 43 empresas de eólica e o emprego que xeneran son 22 empregos. Este é un dato do estudio de Ardán, que aparece aí, non? Podríamos ver tamén aí polo detalle como aumenta a rendabilidade dos parques, pero, sin embargo, o custe por man de obra síguese mantendo estable durante todos os anos, non? É dicir, pouco emprego e de mala calidade, non? Se nos vamos ao que serían parques eólicos por provincia a nivel estatal, pois veríades aí Lugo e A Coruña, que son os que despuntan, e donde máis eólicos hai. A nivel hidroeléctrico, aí tedes un mapa que sacou a Voz de Galicia, vamos a entender que está ben, non? Ou o que nos decíamos en algunha ocasión, nunha iniciativa que presentou a CIGA a nivel de Parlamento Galego para a recuperación das centrales hidráulicas que teñen superado a súa concesión, donde nos entendemos que collendo todas esas centrales hidráulicas podríamos estar recuperando en torno a uns 130-140 megavatios, non? Fixadevos nesa relación que nos temos collendo datos do Plan Hidrolóxico Galego, hai centrais hidroeléctricas que levan 162 anos de concesión. En principio, a lei, a partir do ano 80 e pico, cifra no máximo 75 anos. Máximo 75 anos, incluído prórrogas, para que unha empresa se beneficie do público nesa concesión da que falamos. Pois tedes 162 hasta 76 anos e estamos las collendo aleatoriamente, non? Ben, parte eléctrica. Por que nos queremos centrar na parte eléctrica? Transición enerxética, descarbonizar. Descarbonizar, que quere decir? Quitar todo aquilo que leve fósil, que leve carbono. Logo, que alternativa nos vai a quedar? Fundamentalmente, electrificación. Directa ou indirectamente, porque incluso aqueles sectores onde non chega a electricidade directamente, o que se prevé, que son hidróxeno, combustibles, renovables e demais, van a depender da electricidade tamén. Por lo tanto, o tema eléctrico é fundamental, non é exclusivo, pero é o fulcral a nivel de transición enerxética. Se nós nos centramos na parte
eléctrica, aquí tedes os balances desde 2011 a 2023 a nivel galego. Balances anuais. Moita barriña por aí, seguro que veredes, pero que nos interesa destacar a nós. Se colledes no 2011, as barras verdes é a xeración renovable. As barras laranxa é a xeración total, incluindo tamén combustibles fósiles. E despois, esa barra que tedes aí nun azul máis clariño é a demanda, o que necesita o país para funcionar. Bueno, pois vedes que é certo que en renovables non cubrimos a demanda, pero, sin embargo, desde o 2011, que son estes datos de rede eléctrica, coa xeración total galega cubrimos con moito a nosa demanda, sempre. E a partires de 2020, no do COVID, a xeración renovable, só a renovable, xa cubre o que sería a demanda galega. Só con renovables. Só con renovables. No balance anual, temos que dicilo. Cataluña, por exemplo, que se vichedes que tiña os centros de datos, ten moito por aí. Cataluña ten necesidade de electricidade. Ten que importar electricidade, que son estas barriñas que aparecen por aquí abaixo. E ten un consumo elevadísimo, dos máis grandes que hai. As escalas non coinciden nunha gráfica e noutra. Euskadi exactamente igual. É demandante de electricidade. Sin embargo, centros tecnolóxicos, industria, está en Euskadi tamén. Eles non son os da revolución industrial, eles non teñen problema de eólica, non teñen ningún problema. Sin embargo, a industria está ali. Ali xa chegou a industria 4.0. Esa que nos prometen aquí, salvo que paralicemos os eólicos. Pero está seguro que vos canta. Este é Madrid. Este é Madrid. Esa é a súa demanda en azul e as outras que casi non se ven é a súa xeración. En verde, a xeración renovable. E cara abaixo, a demanda que ten a necesidade de electricidade de fora, fundamentalmente das zonas do Estado que xeramos electricidade, que lla mandamos para Madrid. A nivel galego, per cápita, esta sería a situación que temos. A de arriba que tedes é a xeración total que temos. En vermello está a nosa demanda e vedes o problema. O problema a partir de 2018 é que a nosa demanda, a nosa necesidade de electricidade cae bestialmente e continúa a caer. Logo, aquí non hai transición, non estamos electrificando, estamos perdendo consumos, estamos perdendo demanda. Pero fixadevos tamén que per cápita as renovables, a partir dese 2020, son quen de cubrir a nosa demanda. E non só cubrila, nos últimos datos que temos do 2023, con moito cubrimos a nosa demanda. E a onde vai o que nos sobra? Pois vainos, como vedes por aí, para fora. Sobre a xeración, exportamos un 40%, sobre a nosa demanda, en torno a un 79%. Claro, eso é no balance anual. Si vamos a mirar mensualmente, a cosa cambia. Por qué? Porque nós temos unha xeración de renovables que é estacional, evidentemente. Que problema temos? Pois, basicamente, xuño, xullo, agosto e setembro. Esos meses, as renovables non chegan para cubrir a nosa demanda. A xeración total, sí, pero exclusivamente en base renovable na cubriríamos. Ahora, que alternativas teríamos por aí? Bueno, pois aquí tedes o último balance que hai pechado. Sei que son moitas líneas, pero fixémonos. A vermella é a demanda. A demanda que vedes que é bastante estable durante todo o ano. Bastante estable. O que teríades en azul oscuro, a de arriba, sería a xeración renovable. E o que decíamos antes, vámonos a xullo, xullo, agosto, setembro, donde non chega para cubrir a demanda. Que teríamos que facer logo? Bueno, pois unha opción, baixar a demanda. Bueno, baixar a demanda hasta canto? Canto decrecemos en demanda? Porque ahora mismo veredes que estamos decrecendo nunha media un 35%. Un 35%. Logo, baixar moito máis, será posible? A onde nos leva? As outras opcións? Pois, evidentemente, coller a hidráulica e aumentala, coller a eólica e aumentala. E fixadevos a fotovoltaica, esta liña que tedes por aquí abaixo, que casi non se ve. A fotovoltaica podémola aumentar moito. Vai a colaborar, vai a contribuir, pero non vai ser a solución. Nos meses do verán, por moito que aumentemos, non nos vai a dar para cubrir esa demanda.
Iso que quere dicir? Bueno, pois que tenemos que atender ao resto de tecnoloxías tamén. Hai para nós un dato importante, que se nos collemos os excedentes do outono e do inverno e intentamos cubrir a demanda que hai do verán seguinte, non teríamos problema. Nos estaríamos tendo un exceso de uns, como tedes aí, 5.000 e pico gigavatios hora de exceso sobre a nosa demanda e o que teríamos que cubrir no brao estaría en torno aos 1.000 e pico. Logo, aínda así nos sobraría. Ahora, que temos que ter? Tecnoloxía de almacenamento. E almacenamento, además, que nos permita que sexa estacional, que non garde como unha batería unhas horas, sino que ten que guardar máis tempo. Que propoñemos nós aí en ese sentido? Pois un centro de investigación, desenvolvemento, innovación, competitividade de almacenamento enerxético en Galiza, para que estudie esas posibilidades, para que leve a cabo tecnoloxía en esas posibilidades. Levase presentado no Parlamento Galego, no Congreso dos Diputados varias veces, e a excusa é que xa hai un centro a nivel español, que é o Centro Ibérico, que está en Extremadura, entre Portugal e España. Aquí, pois, non teremos esa posibilidade. E o que vos decíamos da demanda. Hai veces que a nivel galego, no 2023, cos balances pechados de rede eléctrica, diminuímos o 33% a respecto do que sería a media 2011-2020, unha media de todos esos anos. O Estado baixa un 7%. Hai comunidades autónomas que medran, non? A súa demanda. Aí tedes a tendencia. Vamos cara abaixo na demanda, logo non estamos electrificando, non estamos facendo transición. Estamos xerando electricidade, pero a nivel galego non hai transición enerxética, nin xusta, nin de outra maneira, de ningún tipo. Nós o que queremos plantexar é, temos o recurso renovable, eólico, o vento, e temos o hidráulico, a auga. Pero se non temos tecnoloxía, o único que estamos fomentando é outro tipo de colonialismo, outro tipo de dependencia. Se non hai tecnoloxía, nós vamos a seguir sendo dependentes de outra forma, non de enerxía, sino de tecnoloxía. Pero vamos a seguir sendo dependentes. Logo, teremos que desenvolver a nosa tecnoloxía. Hai sistemas, modelos distintos que o que fan é, antes de empezar ca transición, preparo o meu ecosistema e unha vez que o teño preparado, métome na transición. E hai outros, como que fai a Unión Europea e o Estado español tamén, que marcan obxectivos ambiciosos 2030-2050, o meu ecosistema será o que sexa, cubrirá o que cubra, pero ao final o que estamos facendo é transferencia de capital para China, fundamentalmente. Básicamente. Bueno, nós o que decimos é, non temos presa, estamos cubrindo obxectivos, incluso desde o punto de vista climático estamos cubrindo tamén os nosos compromisos, polo tanto deberíamos de parar. Paremos, démoslle unha volta e pensemos sobre todo canto queremos producir, para que o queremos producir e para quen. Para quen. Dentro das propostas que nos facemos estaría basicamente a empresa pública de enerxía, non de electricidade, que debería de ser a que planificara, a que pensara todo eso, tomando como modelos o Ente Vasco da Enerxía e a empresa L'Energetic en Cataluña, hasta agora, polo menos. Falaríamos de que esa empresa podría coller activos que sería a recuperación das centrales hidroeléctricas que teñen a concesión caducada. Falaríamos tamén da cadea de valor, poñer a tecnoloxía adiante, non? Falar tamén do que sería desestacionalizar a nosa xeración, é dicir, non somos dependentes de outono e inverno, temos que ver que facemos no verán con elo, non? Despois do almacenamento enerxético, o debate de si quero exportar electrón verde, electricidade renovable, si quero exportar molécula verde, hidróxeno, ou quero exportar bens producidos no país con eses electróns verdes e con esa molécula verde, facendo cunha tarifa eléctrica propia a nivel galego, facendo con consumo de proximidade, quilómetro cero que se chama, sustituindo as autorizacións eólicas por concesións, concesións dentro do período normal de vida útil de un parque eólico, non de por vida como se fai, esa é a presa que teñen agora eles, non outra. Non necesitamos electricidade, o que eles necesitan é poñer o pincho, a bandeira como no oeste, para que teñan xa os seus dereitos adquiridos, de por sempre, falar das poxas e non de mercados, nin de
acordos de compraventa de electricidade, centrarnos máis na participación e non tanto na parte impositiva que ao final acaba recaendo no consumidor, ao final no usuario, non? E, por último, e fundamental para nós, acompañar a todo isto con un plan social. Por qué? Porque para nós o problema que está tendo fundamentalmente a transición enerxética é que non se está explicando. Non se lle está dicindo á sociedade que a transición enerxética a temos que pagar e os custes que nos vai a xerar. E vamos a ter que pagar. De momento estamos facendo transferencia de capital, como se decía pola mañá, ás economías máis altas, os que compran os coches eléctricos, os que teñen un chalé e poñen placas fotovoltaicas e poden cargar o coche eléctrico ali, pero estamos facendo entre todas. Nos aí decimos que hai que acompañalo dun plan social tamén, obligatorio. Porque, senón, o que vamos a estar fomentando é alternativas negacionistas de extrema dereita que collerán o discurso fácil de decir que isto do cambio climático é unha tontería e que isto da transición enerxética non ten sentido. E teñen un discurso fácil se o trasladas a unha sociedade que non ten a información necesaria do que implica a transición enerxética. Remato con eso, se tedes tempo de lelo, que dunha persoa que se chama Jesús Cambre Mariño, dun libro que era Galicia ante o desequilibrio regional de España, do ano 68. E no segundo parágrafo podedes ler: este excedente enerxético que puidera ser aproveitado para o fomento industrial en Galicia é exportado a outras rexións españolas e incluso ao estranxeiro a amparo dunha legislación absurda. Ano 68 esta reclamación xa estaba. Seguimos, van 50, 60 anos. Bueno, nós estamos na cadea. Non seguiremos la plantexando. Pois moitísimas grazas, Francisco, polas túas reflexións, tamén superinteresantes. Creo que tamén se merece un aplauso igual que lle demos ao resto.